Ola, son Albano e decidín formar parte da candidatura do BNG porque merecemos un concello que aposte pola cultura e polo tecido asociativo da vila. Ola, eu chamo Héctor e este ano presento este novo proxecto. Creo que nesta vila é necesario facer bastantes cousiñas novas para a xuventude. Ola, son Roberto Bouza, son candidato polo BNG a Asambleas Abertas en Burela porque depende de nós termos un concello democrático, transparente e no que participemos todas e todos. Ola, chamome Ana e como moitas persoas que van nesta candidatura é a primeira vez que vou nunha lista do BNG porque considero que é a ferramenta que Burela precisa. Ola, son Dori González e presento para esta candidatura do BNG Asambleas Abertas porque xa está ben de gobernar de costas a xente e xa está ben de gobernar para os amigos. Ola, son Mario Picado e encabezo a lista do BNG Asambleas Abertas de cara ás eleccións municipais a celebrar o próximo 24 de maio, porque xa é hora de que nós xestionemos o noso. E a ver se dunha vez por todas contamos con os servizos públicos e de calidade para todos os vecinos.